presentación da obra que se titula Vale, es comeza en especial actuación para vos. Vale, alá vai. Unha aula de calquera escola, a mestra fala co alumnado dentro da clase. Imos a facer versos e leremos infantiles. Escribiron os poetas con moitas vellas amigas por todas as nosas vidas, en cada máxico de canto. A Leotiña escribindo o seu canto. Así que abrir a xanela sentiña contra o murmuro do río limpo de encheo de poemas que cambian versos en frío. A mestra contalle a rapazada a historia do mestre poeta Don Saturnino. Nas terras de Lugo atoparon as augas un remoinho e ali copiaron as coplas do mestre Saturnino. Contan que o do poeta era moi namoradeiro, facía versos rimados como se fose gaiteiro. Os seus sentidos versiños, gustaba de enamorar a todas as raparigas que habitaban o lugar, que sirviu unha metáfora, construiu o simbolismo. O público se remataba cheo de amor e optimismo. A mestra anima a rapazada a recitar lendo os seus versos. Adiantase e comeza ela antes que ninguén para dar exemplo. Como estamos todas xuntas, falámonos logo mesmo. Deixemos por hoxe a prosa que comece o verso, así que vou empezar eu, para que na súa quenda conte este versiño meu nunha divertida lenda. Aló polo medio do monte, alá á beira do camiño, había unha xena poeta cantando sobre un niño. Teño na punta do pico unha rima solitaria que sabe a leite a bico, que mágoa que non aprobara. O alumnado, xa contento coas cousas que dixe a mestra, comeza a animarse a recitar as súas composicións poéticas. Ergues un dos rapaces da aula, coa súa folla, e comeza unha historia de animais poetas, e a beira dese río do que lles falou a mestra. Agora recito eu, e o Manuel moi presente, que sabe moito de ríos porque se calle terceiro. As freitas que andan de pé vai na nación moi antiga, que entre balado e balado van esquivando as ortigas. Fixéronlles adensas pontes, son de paso por padrón, porque os canos se erixeron por debaixo non o son. Moi bendito, Manoliño, que poeta máis moderno. As feitas van polo miño na busca do outro caderno. A mestra sinala a Rosalía, que colle o caderno porque vai contarme a historia na proa cos animais recitando poesía. Rosalía, sigue aquí. Isto case por decir que che vexe nos olliños o verso que está por vir. En terra aparece unha lebre que saca do pecho os seus dentes. Vai recitar xa en breve, atentos aos asistentes. A leve cita poema furtivo de salida de casa. Adiós niños, adiós montes, adiós regalos pequenos, adiós vistas del museo mexicano los veredos. Bravísimo, pequeno artista, canto cantar. Que bonito, que clase de xente listo. A mestra dixo a Marisiña para buscar a historia no grado. Dalle, Marisiña, dalle. Le continuo, sen rubor, querendo poesía na aula, de todo de cor. Os ratos que viven no río morren por escoltar os poemiñas da lebre, que xa empeza a recitar. A lebre recita poemas dun libro de Francisco Vero. Podes cantar os cantaron, ou pediños de leíños, moitos que vos cantaron a voces. Non vos querían porque sodes agoreiros de doentes sin veneiros. A mestra pregunta de Xavier, que te gusta cantar? Non nos quere recitar algún verso para nos felicitar. Erguesa con cato, tareas con súa folla, e continúa a historia que empezaron os animais poetas. Van a rar na súa corte, o acompañamento sonoro, outro monto que acompote o sapo do medio duro. Quedesme tan abraiada que non sei que vai pasar. Con tanta pesada na aula, a poesía vai ficar. Agora pesa el poder
compartido que millones de persoas comenzan as experiencias. A mestra colle o libro de Pura Vázquez da biblioteca da aula e leu un dos seus textos. A Cincenta, Brancaneves, as bruxas, a Peregrina, os cretinos e o lobo. Todos apresan camiñar man por el bosque, cantando, loutan, beben, corren, brincan. Mirade, se non se busca de paisaxe singular, non habería voluntario para vos escutar. A mestra mira, Laure falalle. Veña Laura Pecigueira, erguete sen dilación, estamos tres pendentes da que día toda canción. Pero gaxe condiciona el o que pasa o final do último segundo. Las festa dos poetas soan aplausos no río, deixaron as ras, as trompetas e os pasaron os seus niños. A mestra anima o alumnado da aula e todos son convidados a ler sempre. A mestra érguese para demostrarles a súa admiración e convida a seguir recitando. Fantástico, vaya afición, o río ve como todo o ser xorxe emoción. A mestra cambia de libro na biblioteca da aula. Agora colle un de Filomena David. Non é nostro hermoso, é luz perenne e clara, luz con calomeas ou sol da miña patria. É luz que sempre brinda e o tempo non apaga. Cando acaba a mestra, o grupo de niños da parte de atrás da clase dirige os estudiantes na aula. E agora se lo dijo, creo. Y ahora, tienes hasta atrás las primeras del simulacro de poemas y novelas griegas. A mestra fala ya os que están liados. Collede, por exemplo, este libro ou este outro aquel. A poesía sempre agarda ansios en calquera andén. O grupo de nenos callados andéis en a biblioteca da aula onde podemos hablaría Madrid. Zona Carballeira. Que non é o vento. A vinculación da clase. O da chegada e o tempo. Toda a clase estoupa en fortes aplausos. E a mestra diríxese aos lectores. Pechades xa as xanelas, que agora imos nos comenzar. Escribidos os poemas, é hora de recitar. É hora de recitar.